Como para non poñer a bailar a Adri, que boa pinta tiña iso. E agora toca coñecer toda a actualidade, todas as novidades marítimas da man do noso reporteiro de Hora Galega, e non por lo menos importante, patrón maior de Sanxenxo, Sauro Martínez. Contanos. Por fin, despois desta semana de mal tempo, a flota galega pode saír volver ao mar. A vindeira semana, durante 4 días, hasta que veña o seguinte temporal o venres, a flota vai volver a faenar. Eso vai a repercutir que nos nosos mercados e plazas que non había peixe, estaba desabastecida e con precios moi caros, volverá a haber abundancia de peixes e mariscos. Este temporal, que xa mainou, dá paso a uns fondos limpios e máis oxigenados. Este temporal trae unhas fortes corrientes e un mar de fondo que fai un efecto escoba, deixando o mar limpio de basura, que propicia que especies como, por exemplo, o polvo, adoiten reproducirse, engordar e, sobre todo, facilita a escatura dos mariñeiros. Xa o decían os nosos avós. A mar revolto, ganancia de pescadores. O vindeiro día 9, despois de varios meses de parón, por fin se abre a veda da centola e do boi. Como xa sabedes, hai unha fórmula máxica para o consumo do marisco, que son os meses con R, que adoitanse os millores porque están con máis sabor e moito máis cheos. E explicar tamén que o marisco péscase cun arte chamado miños que escoitaredes moito daqui en diante, que é unha rede de 3 paños para capturar mariscos e peixes en Galicia. A Coruña e Pontevedra son tempraneiras na apertura da centola e do boi. Lugo vai agardar un pouquiño máis. Ademais da centola e do boi, tamén van a volver as nosas lonxas e mercados algo tan importante como son os peixes de temporada, como por exemplo o lenguado, o rape, o rapante, o rodaballo, a raya, os chocos. Peixes moi importantes porque as familias xa empezan a conxelar de cara a forar os cartiños polas festas do Nadal.